Leticia, son profesora de Lingua Galega e Literatura no ensino secundario. Traballo concretamente nun IES na cidade de Vigo. Ben, afortunadamente, eu pertenzo a un sector que non se viu afectado económicamente, porén, a actividade diaria mudou totalmente dun día a outro. Cancelaronse as aulas e inmediatamente tivemos que aprender a traballar telematicamente, cando está máis que demostrado nesta época que un docente non é unha máquina. Ademais, isto deixou atrás a grande parte do noso alumnado, xa que non todos teñen esa conexión a internet, non foi doado a facerse as aulas virtuais ou manter o contacto nin con todo o alumnado nin con todo o profesorado, polo tanto foi bastante complexo polas dúas partes. Por parte da inspección, o que recibimos foi a solicitude dun informe para ver que era o que estábamos a facer, e por parte da Consellería a imposición de levar a cabo a segunda avaliación. Por ningún dos dous lados se nos ofreceu ningún tipo de axuda e, como sempre, toda a responsabilidade recaeu nos centros de ensino e no profesorado. Os últimos anos de recortes e privatización da sanidade pública estánse a ver agora coa falta de recursos que temos. Xa viñamos de fortes movilizacións en defensa da sanidade e velaquí os resultados das políticas que finalmente se levaron a cabo. Como sempre, a clase traballadora é a que acaba sendo a máis indefensa, a máis perxudicada, pagando polas decisións doutros. A todo agora, no meu campo, o profesorado foi o único que tirou desta situación. Dende o goberno da Xunta non se nos están dando indicacións, hai unha enorme fenda digital que deixa illadas a moitas persoas, hai parte do alumnado do que non sabemos nada dende hai semanas e debería ser competencia da Xunta decidir se é factible ou non rematar o curso académico. De momento sabemos que se vai levar a cabo un terceiro trimestre, mas non sabemos nin como, nin cando, nin de que xeito. Recibimos esta información, mas a maneira de executalo recae unha vez máis nos centros. Isto o único que está amosando é o que lle importa ao goberno do PP e da Xunta o ensino público galego. Ben, pois a primeira e a máis importante das reivindicacións do ensino é que alguén se poña aos mandos da Consellería e tome decisións e dea unhas instruccións ao profesorado e ao alumnado galego, que estamos vivindo unha situación de incerteza e mesmo de tensión. Para poder ofrecer un ensino de calidade é preciso atender a diversidade e buscar unhas medidas que inclúan a maioría da poboación e non que deixen de lado uns poucos e creen unha imaxe de normalidade que non se está a dar. Malia todo, o profesorado galego sempre remou a favor, tecendo redes, partillando recursos, mesmo creando webs como Aulas Galegas, que foron de moita axuda nas primeiras semanas de confinamento. E por último, quero falar da situación dos opositores e opositoras deste país. A Xunta non lles está dando ningún tipo de información, parece que o único que lles importan son os votos, aínda que sexan xogando a saúde dos galegos e das galegas, nin están a adiar, nin a cancelar un proceso que parece obvio que é imposible desempeñar. Alén do confinamento, hai persoas que esta situación lles produce un grande malestar, xa que xogan algo fundamental no futuro das súas vidas. A crise sanitaria vai vir acompañada dunha forte crise económica e, como sempre, as clases máis baixas serán as que se vexan máis perxudicadas.
os de sempre sairán beneficiados e mesmo reforzados desta situación. E por iso que as movilizacións sociais deberían manterse e mesmo aumentar, aínda que veremos de que xeito se van a desenvolver nos próximos meses. Están a piques de acontecer as eleccións galegas e penso que máis que nunca é moi importante tomar conciencia do que implica o noso voto. Agora mesmo estamos a sufrir as políticas do goberno do PP, de Alberto Núñez Feijóo, vemos en que derivan. Ademais, o voto de castigo ao goberno estatal pode ter tamén repercusións nos partidos da dereita galegos. E por iso, que máis que nunca, temos que amosar no noso voto o compromiso e a defensa da sanidade pública, das políticas sociais e intentar que as clases máis desfavorecidas se vexan amparadas.